momentos en que había unha transición de unhas normativas a outras, incluso pois que outras características. Agradecerle as súas explicacións. Está claro que a seguridade jurídica neste ámbito pertinente está pois levando a cabo todas as pois o proceso de quinta variante, como se diga formalmente. Eu dicir que prácticamente en breve lle remitiremos ao Concello de Ourense pois xa o bueno, vostede falou dos plazos acerca dos cuales as vicisitudes dos anos de principio dos anos 80 moi pouco me dá de Vigo e aproben que se pode aprobar igual o documento pues, unha serie de condicionantes a súa presencia e a minha condición de concelleiro neste caso do Concello de Ourense. Moitas grazas, señor Ojea. A Comisión e a verdade que comparece para facer balance destes 10 anos da lei do solo de moito de afectar a vida das persoas e sobre todo porque se analizamos a realidade que 25 se fixeron casi 20 modificacións como se suplica que o balance como... En primeiro lugar, esa vontade de que todos os concellos de Galicia se dotasen dun planeamento nun prazo razoable pasaba por simplificar a tramitación urbanística dos plans. Dende dentro, cunha lei que se elaborou co propio personal da Dirección Xeral de Urbanismo, decatamos que eran dous os focos fundamentais de retraso na tramitación dos plans. En primeiro lugar, era ese xurdir posteriormente a tramitación urbanística a tramitación ambiental dun xeito que eran dúas tramitacións que ían en paralelo, que se facían confluir nun determinado momento, pero que na nova lei xa se integran co conseguinte aforro de tempos. En primeiro lugar, o foco que todos e cada un de nós sabemos que está nas rúas, que o principal atranco na tramitación do planeamento é o recabar os informes sectoriais. Nese senso, eu penso que foi a medida máis relevante que se acordou coa Lei do Solo de Galicia, que non foi outra que establecer que todos e cada un dos informes sectoriais de competencia autonómica se emitisen ao mesmo tempo cun único prazo e cun sentido do silencio positivo. En primeiro lugar, eso nesa regulación de múltiples informes sectoriais, decátense vostedes de augas, de estradas, de patrimonio cultural, de patrimonio natural que concorren sobre un territorio. Insisto, para as de competencia autonómica se estableceu un único momento que se solicitasen despois da aprobación inicial, cun único prazo, 3 meses, e que transcorridos eses 3 meses o silencio fose considerado positivo, co cal a tramitación podía continuar. Fíxose, aínda subiuse un chanzo máis, que foi que todo este proceso se leva a cabo dende a Dirección Xeral de Urbanismo, de forma tal que un concello aproba un plan xeral ou unha modificación do plan xeral, o remíteo á Xunta, á Dirección Xeral de Urbanismo da Consellería de Vivenda e somos nós quenes comprobamos que informes sectoriais son preceptivos e facemos todas esas solicitudes, alixeirando notoriamente o traballo dos concellos. Isto ten unha repercusión na superficie ordenada, que se incrementou notoriamente, pero eu penso que o punto máis importante é a poboación beneficiada, que pasou dun pouco máis dun 30% de galegos cun planeamento adaptado a prácticamente o 50% nestes intres. En tempos, témolo medido, bueno, pois temos pasado de 9 a 4 anos, é dicir, pouco máis da metade.